Casi un ano despois de que comezase a reforma da Rúa Vázquez Leis, a obra segue sen estar rematada. Os traballos, que deberían terminarse en xullo, levan xa 2 meses parados. O alcalde de Vilagarcía reuniuse onte cos veciños de Vilaxoán para explicarlles o motivo. A creba de Nexia, a empresa xudicataria. Non é normal que unha empresa que leva moitos anos traballando na construción pois de repente vaya a quiebra e deixe unha obra a medias, ainda que é certo, como lle di, trasladei aos veciños que teño que decir que os administradores da empresa pois dende logo non estiveron á altura, como concello nos sentimos enganados. Eso lle trasladei aos veciños na reunión de onte. Na reunión, o alcalde explicou aos veciños as posibles solucións. Tamén se comprometeu a enmendar as deficiencias que poñen en risco os transeúntes. E que o que nos piden é que tomemos algunha medida de seguridade mentre a obra non se poda rematar, pois na parte de arriba que a xente non teña que sair á estrada porque o vallado que fixo a empresa é demasiado amplio. En eso que damos algún acceso ás vivendas e falamos que estos días estaríamos co director das obras que estivo onte co coordinador de Seguridade e Saúde para ver que podemos facer dando concellos, pequenos parches, ata que a obra poida rematar, que esperemos que sexa en breve. Outra das medidas que tomará o Concello é non cobrar as pasaxes permanentes aos veciños afectados. Alberto Varela lamentou non ter comunicación ningunha por parte dos administradores da empresa. Asegurou que están a traballar para poder rematar a obra canto antes. É certo que o xefe de obra está dando a cara e o que se está servindo un pouco de interlocutor, aparte das cousas que se teñen que facer por escrito entre a empresa que está incumplindo e o goberno municipal. Se está tratando de buscar unha solución consensuada, que algunha das empresas que teñen subcontratadas poda rematar a obra e que a administración lle pague directamente. Eso que se está tratando de acadar, pero mentras non vexa nada asinado, pois dende logo non vou a parar de traballar para que esa obra este rematada canto antes. Alberto Varela agradeceu a comprensión e a paciencia dos veciños da Rúa Vázquez Leis e dos seus arredores. Tamén advertiu que a solución para o fin da obra non será inmediata. Os traballos polo de agora dedicaránse a enmendar os xa citados perigos, para facer que sexa seguro transitar pola rúa.